Roberto Vidal, patrón maior da Confraría de Corme. Soubemos que esta fin de semana un garda, digamos que colleu coas mans na llada un furtivo xusto por aquí collendo percebes. Isto é moi habitual? Pasa bastante? Bueno, o que non é habitual é coller un furtivo collendo percebes cun fouciño. Eso, a verdade é que me costou hasta creelo. E aquí está. Nos últimos meses levamos facendo vigilancias tanto diurnas como nocturnas entre mariscadores e os propios vigilantes e vamos intentar facer esas guardias hasta mediados de agosto ou así, hasta que acaba a temporada do verán. Durante a noite facédelas? Sí. Toda a noite? Sí. Polo normal é xente que pouco ten que perder. O sea, sacalle o percebe que hai unha multa, a multa vai para o caixón, e mañán volven ao carajo. Caballero, por favor, acérquese. Despois aparecen coches pinchados, lanchas saboteadas. Vosos coches? Sí. Os furtivos pican as rodas dos vosos coches? Sí. Por denuncialos e como represalias? Claro. Que tal, Álvaro? Moi boas. Moi buenas, hombre, que tal? Bueno, como é o vosso traballo de gardas rurais aquí vixiando? Notades que está habendo moito furtivismo? Últimamente, no ano que leva, estamos con o meu compañeiro, pois sí, bastantes. Nós primeiro collemos e requisamos o percebe. A continuación, collemos os datos e despois os percebes damos a caridade. Vexo que o traballo do garda rural non para, O furtivismo está activo as 24 horas, día, noite, mañán, tarde, non para. Os vídeos son gravados con esta cámara que vos levades, non? No peito todos os días. Sí, observo a dos personas como baixan por un camiño de monte hacia unha zona rica en percebe. Ao cabo de uns 40-45 minutos sale o home da zona de rocas con unha rede de percebes co fouciño. Eu xa os estaba esperando e cando me fago ver a muller veme, comeza a correr e a muller empeza a gritar xa: quen eres, a viva voz. Este veme tamén, percátase da miña presencia e bota a correr camiño abaixo, colla mochila e tira hacia uns matorrales. Non se quixo identificar, tuven que seguirlo hasta onde tiña o coche. Cando fago unha fotografía ao coche, pois este señor xa dá media volta e marcha a correr polo monte. Mentras que o furtivismo lle aporte uns ingresos económicos, non se vai a terminar. Podémoslo ter un pouco controlado, podémoslo manter ao marxen, pero se en algún momento se retira a vigilancia, volven a vir. O furtivo habitual que ven ou é insolvente e non paga nada, ou que ten recursos, compensalle seguir vindo, porque veñen a vocear, collen nécoras, collen centolas, que o collas unha vez, non pasa nada, salelle ben 4 ou 5 veces e iso compensalle. Que ferramentas de defensa levades? Sí, nos levamos esta defensa, un spray de pimenta, e levamos esta cámara. A cámara queda grabado toda a intervención e iso axudanos moitísimo a hora de ir a un juicio.